BILDTEC. Biltec. Trátase dun traductor online para o colectivo de persoas non ouvintes. Biltec é un traductor da linguaxe de signos á linguaxe falada vía internet. O seu obxectivo é eliminar as barreiras de comunicación ás que se enfronta cada día unha persoa con discapacidade auditiva, especialmente cando ten que comunicarse con institucións e con empresas. Na súa implantación en Galicia colaboran entidades públicas como a Xunta de Galicia ou o Concello da Coruña e empresas privadas como R e o Banco Pastor. Grazas a Biltec, as persoas xordas gañan en independencia e comodidade ao poder comunicar na súa propia lingua de signos sen ter que planificar con antelación a visita para ter un intérprete. O intérprete está sempre presente, da outra banda da pantalla. En Galicia hai 7 puntos Biltec en dependencias da Xunta, situados nas principais cidades galegas. Biltec é unha mostra máis de como as TIC son unha ferramenta imprescindible para comunicar as persoas e derrubar barreiras.